dos diputados. Aínda que son xente coñecida, direi que o cabeza de lista pola Coruña é Paco Jorquera, María Xosé Veiga por Lugo, Xosé Manuel Pérez Bouza por Ourense, Olaya Fernández Davila por Pontevedra, non? Digo que son xente conocida, xente con experiencia, con traballo contrastado, varios deles nas Cortes do Estado, no Congreso e no Senado, tamén no Parlamento Galego, como María Xosé, un traballo que sempre foi útil para Galiza. Eso ninguén o nega, útil para a maioría social, e eu teño que decir, ademais, e para mí é un orgullo, como portavoz nacional, un traballo feito con dignidade. Con dignidade, nestos tempos donde abunda tanto a indignidade, a cobardía, o plegarse a poderes antidemocráticos, non? Bueno, con independencia de que a xente ou as persoas voten ou non o Bloque Nacionalista Galego, eu creo que todo o mundo neste país sabe que o BNG é a única forza política que defende os intereses galegos. Por decilo de alguna maneira, sen a presencia do BNG nas Cortes do Estado non existe a axenda galega. E iso non é unha afirmación que nos fagamos gratuitamente. É unha constatación, é unha demostración ao longo destos anos de presencia do Bloque nas Cortes. Son, polo tanto, o equipo da casa. O equipo da BNG, o equipo da casa, non hai outro, non? É unha alternativa ao BNG hoxe útil para Galiza, a única con posibilidades reais de obter unha representación no Congreso, nunos tempos, ademais, que non son tempos de alternancia. Hoxe non é tempo de alternancias, hoxe é tempo de alternativas que empuxen nunha dirección diferente as actuais políticas que se están a practicar, que son tan equivocadas como fracasadas e como, desde logo, letais para a maioría da sociedade. Polo tanto, insisto que o BNG é a garantía de que Galiza este no Congreso. E volvo a decir, máis útil aínda, máis necesaria aínda, nun momento no que tanto Partido Popular como Partido Socialista, a través da reforma pactada da Constitución, poñen en evidencia que as políticas que van a seguir son sustancialmente as mesmas, por moito que empezada a feira electoral se empeñen en aparentar presuntos choques de trens que non existen. Polo tanto, a actual política de dereita, que se está facendo neste momento para presuntamente solucionar os problemas e que, volvo a decir, está constatado que é unha política equivocada e fracasada, non se vai a solucionar con máis dereita. É absolutamente imposible que a solución aos problemas que hai en este momento, sociais e de todo tipo, se poida solucionar con máis dereita. Polo tanto, nós nos presentamos como que somos a alternativa galega e de esquerda. E, polo tanto, permitideme que diga que aquí están os candidatos e candidatas do Bloque Nacionalista Galego ao Congreso dos Diputados. E non o duvidedes, serán os deputados e deputadas de Galiza no Congreso no vindeiro período, na vindeira legislatura. Dá a palavra seguinte, supongo, ou se non se vai. Ben, disculpas, es que me esquecer un momentinho do guión. Bueno, bo día a todos e a todas. Eu vou vos a falar de rexeneración política, porque creo que, en congruencia co traballo feito polo BNG nesta legislatura no Congreso, un dos eixos do noso traballo político na vindeira legislatura vai ser traballar a fondo para facer posible unha rexeneración política. Eu creo que cada vez máis sectores da sociedade perciben que esta crise económica estáse transformando tamén nunha crise da propia democracia. Observan como os poderes públicos se están sometendo sistemáticamente o que dictan os grandes poderes económicos, en definitiva, o que dictan instancias que non emanan da vontade democrática dos cidadáns,
observan como degrada a vida política un xogo político protagonizado a nivel de Estado por dous partidos que, a hora da verdade, sempre defenden os mismos intereses e practican as mismas políticas, por eso nos apostamos por unha reforma profunda do sistema electoral. Imos traballar para facer posible unha reforma da lei electoral que faga que a representación política sexa máis respetuosa co pluralismo realmente existente na sociedade. Nese sentido, apostamos porque as circunscripcións electorais se adapten á realidade territorial do Estado español, porque a circunscripción electoral deixe de ser a provincia e pasen a ser as comunidades autónomas. Apostamos por un sistema electoral onde en cada circunscripción o reparto de escanos sexa directamente proporcional, sin ningún tipo de corrección que privilexe os dous grandes partidos estatais, sexa directamente proporcional aos votos acadados polas distintas candidaturas nas urnas, e apostamos tamén por eliminar restriccións a ese pluralismo, como o requisito de ter un mínimo do 3% dos votos para optar ao reparto dos escanos, ou os requisitos que poñen extraordinarias trabas a que formacións novas podan concurrir aos procesos electorais. Pero profundizar na democracia, facer posible a rexeneración política, pasa tamén por apostar por unha democracia participativa. Por eso o BNG vai traballar para que sexa posible unha lei de consultas populares, que incentive a celebración de consultas populares nos ámbitos competenciais de cada administración, que defina incluso que aspectos teñen que ser sometidos a referendo, a consulta popular, antes de tomar a decisión definitiva, onde a decisión non se poida tomar sin consultar antes a población e que a sociedade teña a última palabra, para evitar espectáculos vergoñentos como o que acabamos de asistir con esta reforma constitucional. Apostamos por profundizar na mellora da transparencia na actividade pública. É necesario establecer un réxime estricto de incompatibilidades que afecte tanto os cargos públicos como os altos cargos, para evitar esa imaxe vergoñenta da porta xiratoria de persoas que ocupan postos en grandes empresas e pasan a ocupar responsabilidades públicas e que unha vez que deixan esas responsabilidades públicas volven a desempeñar papéis en grandes consorcios, en grandes empresas, para preservar en definitiva a independencia da política dos grandes grupos de presión, dos grandes poderes económicos. E por suposto que apostamos por avanzar en dereitos cívicos. É imprescindible que se recoñeza o dereito á morte digna. É imprescindible que exista unha equiparación plena de dereitos para as parellas de feito. É imprescindible que avancemos no recoñecemento dos dereitos das vítimas do franquismo e a ser reparadas. Por eso vamos a seguir traballando para facer posibles reformas como a reforma da lei de amnistía, para que deixe de ser aplicada como unha lei de punto final que impide a investigación dos crimes de lesa humanidade cometidos polo franquismo e a reparación real das vítimas e da súa memoria. E, por suposto, un eixo fundamental do traballo do BNG, como xa foi nesta legislatura, é que sexa realidade o carácter aconfesional do Estado. Hai que establecer unha separación estricta entre as creencias religiosas que pertencen ao ámbito do privado e os poderes públicos. E iso tamén pasa, amigos e amigas, iso tamén pasa, periodistas aquí presentes, porque as confesións religiosas teñen que financiarse única e exclusivamente con cargo o esforzo económico dos crentes. Establecer esa separación taxativa entre o público e o ámbito privado e a confesionalidade do Estado pasa porque as confesións religiosas teñen que financiarse cos seus propios recursos. Pola miña banda, nada máis, doulle paso que vai ser a vindeira diputada do BNG pola provincia de Lugo, María Xosé Veiga. Moitas gracias. Bueno, decía Francisco Jorquera, amigos e amigas, e eu tamén vou decir vos, amigos e amigas, bos días. Dendo BNG, creo que sería de xustiza afirmar que no noso pasado e no noso presente somos unha forza política en donde os servizos públicos, a defensa dos servizos públicos e a defensa dos dereitos sociais formou parte da nosa identidade, tivo moita importancia na nosa definición identitaria como forza política.
Creemos que temos unha credibilidade non só cando estamos na oposición, como é o caso do Parlamento Español, sino que o BNG tamén ten unha credibilidade na defensa dos servicios públicos e na defensa dos dereitos sociais cando goberna, cando gobernou e onde está gobernando, dende logo nos afirmámonos sempre e defendemos e exercemos políticas de defensa dos servicios públicos e dos dereitos sociais. Como podedes comprender, calquera forza política e nos que cecais con maior sensibilidade cara a estes temas, creemos que a crise económica precisamente o que está facendo é profundizando ou abrindo unha fenda todavía máis grande entre os distintos sectores sociais. Cada día hai máis sectores desfavorecidos, sectores que están pasando mal e, por tanto, creemos que as políticas de defensa dos dereitos sociais, as políticas que teñan que ver coa defensa dos servicios públicos como a sanidade e o ensino, a defensa e o cuidado das persoas con dependencia, dos menores, daquela xente que está nun risco de exclusión social, debe ser un compromiso, e o vai a ser para o BNG, porque a crise económica está incrementando e agravando esta situación e, ademais, porque as políticas económicas que se están facendo e que mesmo se están defendendo por parte dos partidos mayoritarios, como pode ser o Partido Popular e mesmo o Partido Socialista, realmente son políticas certamente para nós preocupantes que non tranquilizan nese sentido, neste ámbito, e, por tanto, o BNG, precisamente agora, nesta situación e ante estas políticas, quere demostrar e facer un compromiso público de que nos queremos manter a nosa credibilidade que temos ante a sociedade e, por tanto, é un compromiso para que ali onde estemos no Congreso dos Diputados e no Senado, a nosa política e a nosa defensa vai ser, sin lugar a dúbidas, polos servicios públicos e polos dereitos sociais. Nada máis, moitas gracias e cedo a palabra a miña compañeira pola provincia de Pontevedra, oi, perdón, por Ourense. Creo que hoxe temos un pequeniño problema de guión, pero bueno, en todo caso, o compañeiro Moza de Ourense. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Eu vou vos a falar dunha cuestión que vai absolutamente trascendental para o BNG, que vai a ser un dos eixos da nosa campaña electoral e vai a ser un dos eixos do noso traballo tamén no Congreso, que é o modelo de Estado que nos defendemos. Dende fai algún tempo no BNG vimos percibindo que determinados poderes do Estado español están demandando unha maior concentración dos centros de poder político e económico. E esta estrategia coincide exactamente co modelo de Estado que defende tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, un modelo de Estado profundamente centralista. Nos, frente a isto, temos unha alternativa, porque pensamos que esta estrategia é unha estrategia claramente fracasada, que ten demostrado o seu fracaso precisamente nestes momentos de crisis que estamos padecendo, de dificultades para os cidadáns, con máis claridade do que o tiña demostrado xa con anterioridade. Por iso, nos defendemos máis autogoverno para Galiza. Facémolo por unha cuestión de identidade, por unha cuestión de responsabilidade e por unha cuestión de convencemento. De identidade, porque nos defendemos que Galiza, como territorio histórico, como nación, ten dereito a contar con institucións, con organismos que tomen decisións en todas aquelas cuestións que lle afecten aos galegos e as galegas. Decíavos que tamén o defendemos por responsabilidade. Claro que sí, non somos unha forza política galega que queremos ser responsables do presente da nosa terra e tamén do futuro. Cremos nas súas potencialidades e cremos, ademais, na capacidade dos galegos e das galegas para afrontar situacións difíciles como esta. E decíamos, finalmente, que defendemos máis autogoverno para Galiza por unha cuestión de convencemento. E que no BNG estamos convencidos de que canto máis acerquemos os centros de decisión, os problemas reais dos cidadáns e os territorios, máis eficacia e máis eficiencia na xestión e mellor aproveitamento dos recursos públicos en beneficio precisamente dos cidadáns. Por iso queremos un Estado moderno, un Estado donde os povos que o conformamos teñamos o dereito a decidir como queremos relacionarnos con ese Estado. Un Estado moderno donde se poña a arquitectura administrativa dese Estado ao servicio dos cidadáns. E para iso é necesario levar a cabo reformas profundas, reformas ampliamente demandadas polos cidadáns,
moito máis demandadas que outras que se ten levado a cabo, alguna tan recente como a da Constitución. Reformas nas que, por exemplo, se supriman institucións absolutamente ineficaces, ineficientes, inoperantes, profundamente caciquís, que consumen unha gran cantidad de recursos públicos en gasto interno e que non aportan ningún beneficio para os cidadáns, como son as diputacións provinciais. En definitiva, trataríase de que teñamos maior poder de decisión en Galiza, de que os problemas dos galegos e das galegas os resolvamos desde Galiza pensando en Galiza. Eso é o modelo de Estado que plantexa o BNG frente a ese modelo de Estado profundamente centralista, inoperante e que non vale para darlle resposta aos problemas, ás necesidades que ten os cidadáns galegos neste momento. Nada máis, moitas grazas e ora cedo a palabra, imposible que me equivoque, porque xa é a última, a compañeira Lali de Pontevedra, que xunto con Jorquera ser un extraordinario traballo no Congreso nesta legislatura e o van a seguir facendo na próxima. Pois moi bons días a todos e a todas. Hai que baixar isto porque o que me precedeu pois necesitaba máis altos. A min tócame falar de algo importantísimo, non? Que é a política laboral. E onte mesmo tivemos no Congreso o último episodio da nefasta política que este goberno do Partido Socialista estivo a facer nestes últimos anos en relación con a política laboral e o emprego e que significaron as diferentes reformas. Unhas reformas laborais que despois de que se aplicaron pois nos dan uns datos total e absolutamente negativos, co incremento do paro. En Galiza, no último ano, se incrementou o paro un 6,29%, con o incremento da contratación temporal e a menor contratación indefinida, e mesmo se abaratou o despido de tal xeito que o Fogasa multiplicou as súas órdenes de pago por indemnizacións. Por tanto, a reforma laboral feita por este goberno é total e absolutamente negativa e o Bloque Nacionalista Galego na próxima legislatura o que vai facer é traballar por unha política laboral que cree o emprego estável, que acerque a negociación colectiva aos colectivos de traballadores e traballadoras aos que vai dirixida e, polo tanto, imos defender a negociación colectiva no noso propio país, a negociación colectiva de ámbito galego. Vamos a defender, polo tanto, tamén reformas laborais, pero na dirección contraria da que se estivo a facer até agora e, concretamente, no último ano. Unha reforma laboral que xa en outras ocasións temos presentado iniciativas e que van dirixidas xustamente a ese establecimento do traballo estable. Desde logo, tendo en conta o que está a facer o Partido Socialista, que remata o seu goberno nesta legislatura deixando a legislación laboral aos niveis ou mesmo peor que a que deixou o goberno de Aznar no ano 2004, para o Bloque Nacionalista Galego, esta é unha cuestión que temos que transmitir a toda a sociedade galega, é imprescindível que nas próximas Cortes Xerais, no próximo Congreso, a voz do Bloque Nacionalista Galego este presente precisamente para defender esas políticas sociais e laborais que son aquelas que necesitan os traballadores e as traballadoras e que son aquelas, ademais, mesmo máis adecuadas para afrontar a situación de crisis. Non é inestabilidade no emprego que se necesita, é mesmo dotar aos traballadores e traballadoras de poder adquisitivo que permita consumir e, polo tanto, desa maneira afrontar mellor a crisis do que se está a facer hasta este momento. Remato xa e deixo de novo a noso portavoz nacional. Moitas grazas. Bueno, eu creo que simplemente decir que os compañeiros e compañeiras, candidatos e candidatas, expuxeron algunhas das liñas básicas de actuación na vindeira legislatura nas Cortes, liñas básicas que é fácil de comprender significan si ser alternativa ao que se está facendo en este momento e, por certo, significa tamén avanzar na mellora das cousas, desas cousas que hoxe cada día van peor.